Neste pazo de San Pedro de Grixoa ou Casa dos Sánchez, que data da Idade Media, lembramos a Ricardo Carballo Calero para conmemorar o 17 de maio de 2020, Día das Letras Galegas. Lembramos a Ricardo Carballo Calero, primeiro catedrático da Lingüística e Literatura da Universidade de Santiago de Compostela, membro do honor da Asociación Galega da Lingua, membro activo do Partido Galeguista, membro da Real Academia Galega e reintegracionista. No 1987 obtivo o primeiro premio da crítica narrativa pola súa obra Escorpio, a súa obra literaria de gran valía. O reintegracionismo é intrínseco á personalidade de Ricardo Carballo Calero. A miña boca que articula agora un monolóxico silencio é aquela que sabía dialogar consoante a gramática perdida. Os sonos deben facerse realidade para mellorar as formas da vida da xente, polo que os grandes escritores como Ricardo Carballo Calero pretenderon sempre por a cultura e a ciencia ao servicio de todos os povos do mundo.